Lousame acollerá o próximo 30 de decembro dúas probas nas que se mestura deporte, natureza, patrimonio e solidariedade. Será na primeira edición do trail e da andaina San Silvestre Lousame Minas de San Fins. A andaina terá lugar pola mañá e o trail desenvolverase pola tarde. En ambos casos o percorrido será duns 16 km, con saída no poboado das Minas e meta no Polideportivo Pilar Barreiro Senra. É unha actividade que queremos potenciar sobre todo o medio natural que ten Lousame, ríos, montes, corredoiras, moitísimas cousas interesantes. Creemos que o circuito é moi bonito. O recorrido é similar, tanto da andaina como do trail, non é 100% igual porque na andaina vamos a intentar mitigar un pouco o desnivel do principio. Vamos a facer un pouco máis suave a subida que imos facer cara ao mirador da Aguieira. Dende o Concello fixeron un chamamento á participación nestas dúas probas, que servirán ademais para dar a coñecer a beleza do municipio. Eu facer un chamamento a todos a xente que nos este vendo, que nos este escoitando, que nos visiten o día 30 en Lousame a participar nesta andaina, neste trail. Son dúas modalidades diferentes en que hai público para ambas, xa hai xente que está agora mesmo apuntándose, xa creo que hai casi 100 nunha modalidade e tamén, pois non sei o número exacto que hai apuntado na outra e espero que sexan moitos máis. As dúas probas terán tamén un carácter solidario, xa que todo o recadado polas inscripcións, 5 euros pola andaina e 12 polo trail, irá destinado íntegramente á Asociación Galega de Heteroplaxia Ósea Progresiva. Estamos enormemente agradecidos y decir que todo este dinero va para un equipo de investigación que tenemos en el Hospital Clínico de Santiago de Compostela, que dirige el doctor Federico Martínón Torres, y con el que se va en breve, en poco espacio de tiempo, se va a poder empezar la investigación de la enfermedad. As inscripcións tanto para a andaina como para o trail poden realizarse xa a través da web www.msports.es. O prazo rematará o martes 26 de decembro. Dende a organización agradeceron a implicación dos patrocinadores nestas dúas probas, xa que sen a súa colaboración sería impensable poder levalas a cabo.